a estas eleccións baixo o lema non afundas con eles, elas, embárcate connosco, coa intención de levar a voz do estudantado ao claustro para unha firme defensa dunha universidade pública, galega, democrática e de calidade. Os comités somos a Organización Nacionalista do Estudantado. Recollendo o legado de ERGA, dos comités abertos de facultade e dos comités abertos de estudantes, seguimos na loita por un ensino público, democrático, galego de calidade. Grazas a un aval de máis de 30 anos de traballo e grazas ao noso firme compromiso nas aulas, na rúa e tamén no claustro, presentámonos a estas eleccións para seguir sendo a organización maioritaria como a día de hoxe somos. Esperamos contar co teu apoio, estudante. Os comités sempre nos opuxemos en claustro e tamén mediante folgas a suba das taxas académicas. A candidata a reitoría, Laura Sánchez Piñón, e conselleira de Educación, afrontou dúas folgas dos comités pola suba das taxas académicas, dun 4% na primeira convocatoria, un 15% na segunda convocatoria, un 35% na terceira convocatoria e un 50% na cuarta. Apostamos pola reducción da porcentaxe de participación das taxas no financiamento das universidades, cara ao ensino 100% gratuito. Ningún dos candidatos que se presentan a reitor vai defender os intereses nin os dereitos do estudantado. Por iso, eu votarei en branco nas eleccións á reitoría. Para que a representación do estudantado sexa real nas eleccións a claustro, eu votarei a comités. Os comités pulamos en claustro, na rúa e cun feche pola reducción dos prezos do mestrado de educación secundaria e o aumento do número de plazas, entre outros arrancos. Mais consideramos que os coñecementos necesarios para a formación do profesorado deben ir incluídos nos graus, en forma de materias optativas e nunca mediante un posgrado. O 5 de maio eu votarei comités. Os comités sempre defendimos en claustro a necesidade dun plano de financiamento que encarase a débeda do USC. Así, temos votado en contra da aprobación da nova débeda de 10 millóns que se suman ás estimacións de entre 40 e 80 millóns de euros. Estimacións que non se pode concretar, xa que o USC esconde as súas contas. É unha ofensa para o estudantado que o USC asigne a cada candidato a reitoría máis de 4.000 euros para a realización da súa campaña. E que aínda por riba o candidato Lourenzo Fernández pide aportacións económicas do estudantado. Porque as mozas tamén estamos excluídas da universidade, porque non se reflicte a linguaxe de xénero, porque non temos máquinas expendedoras de tampóns e de compresas nas nosas facultades, porque non se dá no temario mulleres que fixeron moito pola cultura e polo país. Os comités sempre mantivemos unha posición contraria á adaptación de Bologna, que ademais na USC se fixo cun nulo financiamento, por consideralo un proceso encuberto de privatización e elitización da universidade pública. Loitamos contra a reducción de plazas, a asistencia obrigatoria a aulas, o encarecemento da matrícula, a favor do dereito da docencia nos planos medios até o remate da carreira. O 5 de maio os comités presentámonos a consellos de departamento, porque queremos que o estudantado teña voz nos órganos de decisión encarregados de programación e do desenvolvemento do ensino das áreas de coñecemento que os forman. O 5 de maio vota comités. Tamén a Consello de Departamento. Non afundas coa privatización. Os comités defendimos e defenderemos no claustro o carácter público da universidade, loitando contra a progresiva intromisión da empresa privada e bancos que aspiran a controlar e facer negocio do ensino, co consentimento do goberno da USC. Os comités exiximos en claustro un cambio nos criterios de entrada e permanencia nas residencias públicas. Apostamos por unha primacía dos criterios económicos fronte aos académicos. Pulamos tamén por un aumento de plazas até cubrir cando menos o 15% do estudantado. Apostamos pola democratización e a mellora da calidade de vida nas residencias. Os comités sempre defendemos en claustro o cumprimento dos artigos dos estatutos da USC, polo que a lingua galega é a vehicular da nosa universidade. Demandamos cumprir o plano de normalización lingüística, o acordo do Consello de Goberno de que os escritos da USC sexan en lingua galega. Solicitamos a creación de prazas de perfil lingüístico e o recoñecemento dos dereitos lingüísticos do estudantado galego. O 5 de maio non afondas con preto da matrícula. Vota comités en económicas e arte. O 5 de maio vota comités en geografía e historia. Santi Piñeiro e Celia López. O 5 de maio non afundas con o CAP. Vota comités en biología. Andrea Sieiro e Xacob García. En comunicación presentamos Miguel Eval. O 5 de maio non afundas con eles, vota comités. Como feminista e como muller, o 5 de maio vota comités. O 5 de maio vota Saleta Chao, Francisco Cela e María de Traba. O 5 de maio non afundas con eles. Embárcate cos comités en política. Vota Dani Caldán. O
E en matemáticas non afundas con eles. Vota Miguel Baleato. O 5 de maio non afundas con residencia. Vota comités en Dereito. O 5 de maio, vota Santiago Torrado e Andrea Martín. Vota comités en Filoloxía. O 5 de maio, non afundas por privatización. 5 de maio hai eleccións a reitoría, a claustro e aos consellos do departamento. O 5 de maio non afundas con eles nin con elas, e márcate con nós. Vota